Nestes tempos tan difíciles para o comercio, potenciar o consumo local é unha prioridade para administracións e asociacións empresariais. Así o entenden tanto o Concello como a patronal ribeirense, que poñerán en marcha unha campaña especial con motivo do Black Friday. Desenvolverase os días 27 e 28 de novembro, durante os cales os clientes que realicen compras nos establecementos participantes entrarán no sorteo de vales de compra por valor total de 700 euros. E vamos a sortear 700 euros en vales de compra. O desenvolvemento é que cada persona que compra nun establecemento vai cubrir unha papeleta co seu nombre, dirección e o número de ticket. A parte, tamén van ter os vales de descuento dos parking, media hora gratuitas por cada compra. Todos os comercios que participen en esta campaña, hai restauración e máis hai hostelería este ano, porque tamén estamos un pouquiño máis satisfeitos en ese sentido de abarcar a estes sectores. O Concello sumarase tamén á campaña con actividades complementarias como o acendido do alumeado de Nadal, que animará a ambientación das rúas para dinamizar así as vendas. Para ese día nós tamén temos as luces de Navidad que se van a encender o mesmo día do Friday para darlle un pouquiño máis de visión e de futuro a estas ventas, non? O sorteo realizarase o próximo mércores día 2, a mediodía, na sede da asociación. Ademais dos vales de compra, os premiados recibirán un bono para 2 persoas nun spa da cadea Norad, o igual que todos os negocios que participen na campaña.